Nin os agoiros de chuvia frearon os berros reivindicativos das dúcias e dúcias de mulleres que esta mañá saíron á rúa encambados para reivindicar a igualdade entre homes e mulleres. Din que sobran os motivos para ir á folga: discriminación social, fenda salarial, teitos de cristal, violencia machista ou a obriga de ter que asumir de forma esmagadora a meirande parte das tarefas domésticas ou o cuidado dos fillos. As reivindicacións son coñecidas por todos, a igualdade entre o home e a muller, que de unha vez por todas os que non teñen o privilexio de traballar en profesións, que, bueno, privilexio que non debería selo, en profesións onde temos igualdade salarial, pois que pasen a tela, que se recoñezan os dereitos da muller igual que os dereitos dos homes, eso que se está vindo por todas partes, que é un pouco triste ter que recordalo a estas alturas, non? Por exemplo, no noso traballo, eu son profe xubilada, pero elas son profes, non temos tanto a discriminación salarial, pero que en moitísimos traballos sí hai discriminación salarial, no noso non. E nada máis, que non debía de ser eso. Hai as reivindicacións moitas. A ver, porque nos toca sempre frejar a nos e lavar a nos, e logo os demais non teñen mans. Bueno, entonces empezamos polas nais, que somos as primeiras que temos que enseñar aos rapaces. Hombre, pois que me vai a levar ser muller xa, en primer lugar, non? E despois, bueno, que quería que cheguemos, sobre todo, mira, este cartel indica o principal na educación, na igualdade aos nenos, nenas, desde pequenos na casa, así o di. Pois ese é o que sinto eu, a educación que é o principal. E despois, bueno, poñer todos un graniño de area para que todo marche, vale? E haya igualdade laboral, igualdade, que las queremos vivas, non muertas, habría tanto que decir. Na concentración tamén moitas mozas que queren rachar cunha sociedade na que se senten discriminadas só polo feito de ser mulleres. Máis que nada, reivindicar os nosos dereitos, o salario e a violencia machista ten que acabar, pero non é tan fácil, hai que luchar todos os días e hai que aguantar moitas cousas. Os motivos están máis que xustificados, sobre todo que reivindicamos é o primeiro esa desigualdade de salarios e tamén a violencia de xénero que está se vivindo contra as mulleres nos últimos tempos. Hoxe é un día moi especial para todas as mulleres, é o Día Internacional de Muller e creo que é o día que temos que sair todas á calle e reivindicar os nosos dereitos. Quero que todos no sector do traballo teñamos igualdade, xa que eu estou estudiando unha carreira que hai bastante desigualdade. Entón, quero luchar porque teñamos todos os mesmos recursos e os mesmos salarios, que non haya diferencia entre homes e mulleres, todos podemos facer todo. El que se nos tome por igual y no se nos discrimine por ser mujeres y se nos trate bien y podamos salir tranquilas a la calle, sin miedo de que nos pase cualquier cosa, que nos lleven o que nos maten. No acto as mulleres non estiveron soas. Nun segundo plano, tal como lles correspondía hoxe nesta folga feminista, algúns homes que quixeron sumarse aos paros convocados. Pois apoialas, sobre todo, porque é un día importante para reivindicar os seus dereitos e estar con elas neste momento.